O Entroido Ribeirao, como a bo entroido que é, non entende nin de choiva nin de frío. Onte puido con eles e a festa non parou. Ademais, tivo visitantes coñecidos como o actor Miguel de Lira, que se achegou ata Santiago de Arriba para pasar unha tarde de troula. Como sempre, os volantes, peliqueiros e mecos foron os protagonistas, e xunto coa música e o bo humor, fixeron escorrentar o frío e, a pesar de todo, celebrar como se merece un bo domingo de Entroido. Ahí, Romano, con la mano. ¡Duro ahí! ¡Venga! ¡Dale!
Oggi che fai molto frio, ma cavolo! Oggi fatemi un tracce buone! Ma guarda che frio fai!